Mentres Nico, que convidara máis xente da prevista, reaccionaba ao whisky verde como se tivese 12 anos, Hugo abesullaba detrás da barra improvisada a evolución de Sal naquel coto artificial. «Que che parece?», preguntoulle a Nico sen perder de vista a Sal. «Eu que sei, falar fala con todos», dixo con indiferencia. «E aquela quen é?», preguntoulle a Nico, referíndose a unha loira que ía con Sal. «Eu non a coñezo, debe ser amiga del», respondiu Nico. «Pois hai que sacala do medio. Mentras teña a amiga colgando do brazo, non vai haber tema», organizou Hugo. Nico mirouno de reollo. Mirou de reollo a rapaza, que seguía co pé o ritmo da pandereta. Mirou a última botella de whisky que quedaba, e dixo con sorriso socarrón: «Se hai que sacrificarse pola causa, pois hai que sacrificarse». Botou unha ración xenerosa de whisky nun vaso cun anaco de xeo. Bebiuno dun trago e foi cara a Sal. Comezou cun alegre: «Sal, e quen é esta beleza que te acompaña?» Non é que a rapaza fose tonta, nin que estivese tan desesperada como para amolecer por semellante discurso. Era que a maioría dos homes da festa eran gays, os outros viñeran con moza, e os que quedaban non se achegaban, non houbese confusións e pensasen que ían por Sal e non por ela. Tampouco tivo moita máis opción. Sal viuse libre para ir onde a Hugo, ca excusa de repoñer un zume de piña, e deixouna a mercede do depredador Nico. Sal non quiso decatarse de que os ollos tontos de Hugo non eran por el, senón por unha muller que viñera ca súa moza. De primeiras non o facía por querer algo con ela, senón porque o chamaba a atención de todos ou íalle mal. «Ponme outro zume, porfa», pediu Sal con voz de agobiado, dando pé a uns mimos. «Non bebas tanto, que se che sube a cabeza», bromeou Hugo. «E despois non és dono dos teus actos e sabe Deus como acabas a noite». «Bah, non me vaciles», tonteou Sal. «Non, se non te vacilo, moito te mira aquel». Moviu ficha Hugo con axilidade. Hugo referíase a un que, efectivamente, non lle quitaba ollo, porque, aínda que Sal andivese algo desesperado, era ben xeitoso. Hugo fíxolle un aceno ao home para que se achegase. «Toma algo, que non lle tomaches ningunha en toda a noite», convidou Hugo lanzando o anzol. «Non, se eu non bebo», dixo o home. «Aquí Sal tampouco». E aquelas 3 palabras serviron para que Romo e Sal comezasen unha conversa que durou toda a tarde na festa e toda a noite na casa de Romo despois do toque de queda. Aquela noite Hugo sentiuse un pouco máis líder, polo éxito do apareamento e polo adulamento excesivo do seu séquito. Tan só aquela muller descoñecida que viñera ca súa moza e que quedara para axudarles a recoller calou. Hugo pensou que por timidez ou por quizáis descoñecía o obxectivo da festa. E que lle queríamos buscar un mozo a Sal, que o víamos moi triste últimamente, aclaroulle. A muller sorriulle cunha certa indiferencia, sen darlle o mérito que lle correspondía. E parece que o conseguimos, porque marchou moi contento e moi acompañado, insistiu. A muller seguiu indiferente. A moza de Hugo observaba a insistencia da súa parella con outra desde a distancia, sen dicir nada, estudiando a situación. De vez en cando facía un ruído máis alto para que se decatase de que estaba ao seu carón, para que mantivese a compostura. «E ti que? Que tal o pasaches?», preguntou xa con intención. «Ben, ben. Para a próxima espero que me busques parella a min, que tamén ando moi triste últimamente», dixo a muller cun ton neutro. Hugo deixou o que tiña na man, apoiouse en riba da barra poñendo máis pose interesante e dixo: «Aínda estamos a tempo».